Una pregunta para Amelia, caballero, pidamos que vuelva a área metropolitana para que el trasarse de los municipios, el base, pues son una petición de la Asociación de Empresarios de Mos, que se reunieron con su alcalde. Bueno, en primer lugar lo que quiero decir es que me parece una tomadura de pelo que ahora o alcalde de Vigo diga que non se pode desbloquear o asunto da Vitraza porque eu non me sento con el na área metropolitana. Mira, eu quero lembrar, non sei se foron 8, 10, 14 xuntanzas que tivemos 14 personas. Foron moitas horas que creía que eran invertidas, ou se digo que foron perdidas. Horas de traballo para tratar de chegar pues, finalmente a ese documento que despegaba a área metropolitana o día 22 de febreiro. Un documento que firmamos todos e que aí de alguna forma plasmábamos que estábamos todos de acordo en poñer en marcha un área nunhas condicións. Esas condicións se romperon con unha única persona responsable que é o alcalde de Vigo. Entón, eu me pregunto, me teño que volver a sentar con él para qué? Si xa me sentei moitas veces. Si xa traballamos moitas veces en este ámbito, e agora pues, me parece unha tomadura de pelo que lle diga aos empresarios de Mos e a cidadanía, porque a tomadura de pelo creo que a fai a cidadanía. E que como non está na área metropolitana, alcaldesa de Mos, pues, non podemos falar deste problema. Eu digo si está de broma, porque vamos, me parece algo surrealista, dende logo. Desde aquí quero decir, o primeiro, é que antes que ser concelleira metropolitana, son alcaldesa de Mos, e o primeiro que vou a facer sempre é defender os intereses do meu municipio. E non vou aceptar un área onde hai veciños de primeira e veciños de segunda. Dende logo, un alcalde que pretende cobrar un aparcadoiro aos veciños de fora e non cobrarlle os de Vigo. Un alcalde que pretende que os veciños de fora teñamos un precio de bus e os de Vigo que teñan outro. Pregúntome, ese alcalde, que área metropolitana? Está claro que non. O que quere é precisamente o que ten en estes momentos é que é a confrontación. Ese é o que quere. O alcalde de Vigo está moi cómodo porque está acostumbrado a isto, é o que lle gusta. Non ten ningún interés na área, nin que a área, pois, ao final, resolva problemas, nin os intereses en común que podamos ter na área. Ningún. O que quere é precisamente este. Unha plataforma para confrontar co presidente da Xunta e para confrontar cos alcaldes do Partido Popular. Que, desde logo, isto ten que rematarse canto antes, porque, ao final, os cidadáns son os que empezan a estar cansos de toda esta historia, que é unha historia. Unha historia que tiña que ter un final feliz, e ten o final que ten, porque Caballero o quere así. Por lo tanto, imagínense, se o alcalde de Cangas lle cobra unha taza aos veciños de Vigo por usar as praias, se a alcaldesa de Mos, que ten usuarios todos os días na piscina de Mos, lle cobra unha taza diferente aos de Vigo que os de Mos. Pero de que estamos a falar? Isto é área metropolitana? Isto é un chiringuito. E, por lo tanto, eu non vou a ser membro de un chiringuito. Por lo tanto, cando o alcalde de Vigo cumpla co que firmou, xa non o que dixo, o que firmou, pois tendremos área. E, mentras tanto, tendrán unha área de uns cuantos que non é área nin é nada, porque a propia Xunta de Galicia pois recoñece de que non pode entrar en funcionamento porque o Parlamento aprobou unha lei que dice: entrará a área metropolitana en funcionamento cando Vigo entre no transporte metropolitano, que, por certo, os demais concellos, os pequenos, os que menos podemos, levamos pagando un ano e medio. Eu lle digo aos vigueses que pensen por un momento que sería un sábado, por exemplo, coas portas de Vigo cerradas e que non estivéramos os de fora de Vigo. Pois non sería o que é Vigo. Un sábado sin os que somos de fora de Vigo non sería o que é Vigo. E, por tanto, a que vamos a Vigo? Vamos a gastar dinheiro, vamos a consumir, vamos ao comercio de Vigo. E igual que os demais alcaldes de Lugo, de Coruña, de Ourense e de Santiago teñen un bus metropolitano para todos, pois teria que telo Vigo, pero non, Vigo entende que non, que os de Vigo somos de outra maneira, son de outra maneira. Entón, isto non vai a ser posible de ninguna das formas. Cidadáns de primeira, cidadáns de segunda, non. Non teño coñecemento, pero de logo a noticia me alegrou moitísimo, porque polo menos de alguna forma hai unha entidade, hai unha administración que está a defender os intereses de todos os cidadanos, non solamente de uns poucos, de todos. E polo tanto, hai un billete que estamos a pagar 12 concellos e que Vigo non paga desde hai un ano e medio. E polo tanto, esa era a condición de que, oiga, súmese Vigo, entonces entremos todos na área metropolitana.
E por fin, pois a Xunta de Galicia pois anuncia de que vai a defendernos, porque se trata simplemente de defender os intereses dos veciños dos demais concellos. Que insisto, pregúntome todos os días cando me chaman os medios, pero que área metropolitana é esta? A que queren poñer un precio de aparcadoiro para uns e outro para outros? A que